vez que hai eleccións aparece mencionada. Cúlpaselle de ser inxusta e favorecer os partidos grandes fronte aos pequenos. Falamos da Lei de Hont, unha fórmula matemática que se emprega para converter os votos en escanos e que debe o seu nome a Victor de Hont, un matemático belga do século XIX. Pero, sabemos realmente como funciona? É certo que pola súa culpa os resultados son inxustos? Ou estamos culpando a fórmula cando o problema está no outro lado? A lei de Hont entra dentro das familias que se chaman proporcionais. Cando falamos de sistemas electorais, pois normalmente hai como dúas grandes familias, a familia mayoritaria e a familia proporcional. A familia mayoritaria é aquela que intenta que quen teña máis votos goberne. As familias proporcionais o que buscan é que as cámaras representativas sexan unha fotografía o máis fiable posible do que é a porcentaxe ou as forzas, como se reparten as forzas de cada partido entre os votantes, entre a poboación, non? Facer esa fotografía. Isabel Diz explica que este mito naceu probablemente nos anos 90 da man de Julio Anguita de Esquerda Unida. Anguita denunciaba tras cada elección que a lei de Hont era inxusta. A súa queixa era clara e de algún xeito tiña sentido. Recibían menos escanos do que lles correspondería polos votos obtidos. Por exemplo, cun 10% dos votos non acadaban un 10% dos escanos. Mentres, partidos máis grandes chegaban a converter o 40% dos votos nun 50% dos escanos. Con todo, este desequilibrio non é responsabilidade directa da fórmula de Hont, senón do conxunto do sistema. A razón está fundamentalmente nos outros elementos, vale? E o elemento máis decisivo no Congreso dos Deputados é o tamaño da circunscripción. Partimos de dous elementos. Primeiro, o tamaño da Cámara. O tamaño do Congreso dos Deputados, 350, aínda que hai tamén outro mito de que hai demasiados diputados e diputadas, temos unha tarta moi pequena para repartir. E, ademais, esa tarta se divide tamén de maneira moi desigual, porque esa tarta se divide en circunscripcións. A lei non se aplica a todo o territorio, sino que se aplica a cada circunscripción. A circunscripción en España é a provincia. E esos pedaciños tamén son moi desproporcionais, é dicir, cando cortamos a tarta non facemos cuadradiños iguais. É unha desproporción tan grande que temos circunscripcións como son Ceuta e Melilla, que só elixen un diputado, onde aí simplemente non hai proporcionalidade, vale? A circunscripcións como Madrid ou Barcelona, que elixen alrededor de 36 diputados. E, sobre todo, o máis característico que temos un montón de circunscripcións, casi o 50%, que elixen 5 ou menos diputados, é dicir, repartir 5 pedaciños entre un montón de partidos é imposible ser proporcional. Hai moitos que quedan fora. E iso é o que ten efecto realmente, vale, na distribución de escanos. Sempre sobrerepresenta o primeiro partido, o segundo partido tamén está sobrerepresentado, pero menos, e a partir do terceiro partido empeza a estar infrarrepresentado. A última consecuencia que ten o noso sistema electoral e que tamén afecta é que se di que ten un sesgo conservador. A Constitución establece que todas as provincias teñen dereito a unha representación mínima. E a lei electoral concreta que cada provincia debe ter, como mínimo, 2 escanos. Isto significa que provincias moi pouco poboadas elixen máis escanos dos que lle correspondería por habitantes. En cambio, provincias grandes teñen menos escanos do que lles tocaría nun reparto proporcional. O resultado é un desequilibrio. As provincias pequenas están sobrerepresentadas e as grandes infrarrepresentadas. E é aquí onde se ven beneficiados os grandes partidos. Nas provincias pequenas é onde os partidos grandes sacan moitas máis ventaxas. O Partido Socialista, cando gaña, tamén está sobrerepresentado, porque todos os primeiros partidos se van sobrerepresentados, pero sempre os partidos de dereitas un pouco máis sobrerepresentados. Isto foi feito así na transición para beneficiar as candidaturas do UCD, e isto é outro sesgo que é o sesgo conservador. Estos son os males, podemos decir, do noso sistema. Hai
quen os considera que non son tan males porque levaron a unha estabilidade gubernamental e a unha representación, pero non ten nada que ver coa fórmula de Onta.